Pois de novo, pois nada, imos agora falar da entrada do voso programa e coa pertinente sintonía. Para isto imos abrir de novo o Audacity e comezamos con un pequeno texto. Nós agora temos o ordenador co micro integrado, por lo tanto estaría esta lapela posta así. No caso de ter xa unha mesa e demais, pois o ordenador xa entendería que hai unha tarxeta de son externa e que hai outros micrófonos. Por lo tanto, automáticamente, cando conectedes na vosa radio, aquí veredes que hai varios dispositivos, o do ordenador e do tarxeta de son externa. Neste caso, como estou grabando directamente dentro do portátil, somente aparece micro integrado. Pois imos a gravar o que queiramos dicir, unha breve frase sobre o noso programa. Eu, neste caso, vou dar a benvida ao noso espazo creativo arredor das ondas, vale? Aí vai, como estou afónico, vai sair daquela maneira. Veña, imos lá. Benvidas e benvidos a este voso espazo creativo arredor das ondas. Vale, a dicción coa que falemos e demais, pois temos que traballarla tamén un pouquiño para que quede unha mensaxe clara, sexa directa e que se escoite ben. Neste caso, imos facer unha visión, unha audición. Benvidas e benvidos a este voso espazo creativo arredor das ondas. Vale, fixadevos que aquí, á dereita arriba, onde pon LR, en ningún momento pasa de menos 6. Ou seja que temos unha reproducción sin picos, é dicir, sin que esteña o sonido roto, sin que esteña en vermello. Cando pasa de aquí sí que temos que ou ben tirar para baixo da mestura ou ben volver a gravar, que sería o mellor nese sentido para non ter ese sonido roto. E temos a primeira pista que queríamos ter aí para poder traballar. E agora, pois, imos a meterlle unha canción. Volvemos a Sonora Machine, collemos a primeira canción e metémola como pista auxiliar aí. E como vedes, non nos interesa todo o tema, imos coller somente pois, os 15 primeiros segundos. Vale? Mais menos 15 segundos aí, ok. Ahora, o que temos que facer é ver como queremos... Bueno, se queremos traballar un poquinho máis amplio para ver isto un poquinho máis grande, aquí, nesta ferramenta, non, velocidade de reproducción, non, perdón, na lupa, témola xa un poquinho máis ampliada. Digo isto porque a miña proposta é que fagades este pequeno exercicio. Collemos esta pista de arriba, que sería a nosa voz, e ímola meter máis ou menos polo medio dos 15 segundos, para poder facerlle unha saída e entrada de audio, como vedes aquí, como xa fixemos tamén nas 5 cancións anteriores, e volvemos a facer isto, e volvemos a puxar o audio outra vez de novo para irnos a cero. Repito a operación, é dicir, coa ferramenta envolvente, ou F2, clicamos entrada, saída, volvemos aquí, volvemos a ampliar o sonido, volvemos aquí, témolo arriba de todo, e volvemos a baixar. Vemos como queda, a ver que vos parece. Benvidas e benvidos a este vosso espazo creativo arredor das ondas. Vale, vedes que hai moito que pulir aínda, entón vamos facer isto. Vamos primeiro facer este fundido un poquinho máis longo, para que quede aí bastante marcado, e vamos traer xa desde aquí de atrás. E, como vedes, o sonido, mentre que estamos falando, era bastante alto, polo tanto, imos intentar facer outra vez de novo, así, a ollo, unha entrada e unha saída. Volvemos a colocarnos o bromezo. Benvidas e benvidos a este voso espazo creativo arredor das ondas. Bom, e agora temos dúas opcións. Ou ben, subir o noso audio da voz, que é unha posibilidade, que o podemos subir de dúas maneiras. Volvendo outra vez a clicar aquí e subir todo, vale? Esta é unha opción. Ou directamente aquí. Vedes que hai unha ganancia de 6 dB, de 8 dB, de 10 dB, o que nos queiramos. Vamos a poñer 10, que xa é bastante. Imos escoitar, é un prova error, hasta que teñamos... Benvidas e benvidos a este voso espazo creativo arredor das ondas. Bom, eu creo que por aí estaría bastante decente. De todas formas, como sempre, todo é mellorable, botarlle máis tempo, menos tempo, como vos queirades. Pero por menos entendedes que con esta ferramenta podemos subir, baixar, facer os fundidos de entrada e de saída, vale?
e, ao mesmo tempo, con este ganancia que temos aquí xa nas ferramentas da propia pista, pois podemos subirlle ou baixarlle a toda a pista. Neste caso, sube todo o que teníamos grabado nesta canle. É dicir, esta ferramenta está moi ben cando queremos subir a toda unha pista, mas se queremos ir a un traballo máis fino de entradas e salidas, temos que ir á ferramenta envolvente de arriba. Vale? Pois máis nada, agardo que vos teña axudado este tutorial. Por ser, como sempre, dicir, imos a arquivo, exportar, exportámoslo como MP3, e poñemos aquí sintonía, entrada, programa, escritorio, guardámoslo, aceptamos e temos o programa xa. Queremos guardar isto por se queremos volver a gravalo noutro momento? Pois damos que sí, porque o que nos vai guardar agora é o proxecto. E o proxecto vai ser o mesmo. Entrada, sintonía, programa. Podemos guardar en escritorio para que vexades tamén como o garda. E aí vemos a sintonía de entrada en MP3 e este que é o propio programa. É dicir, o que sería o AUP3, que é o formato no cal nos volveremos a traballar para poder perfilar esa pista ou ese traballo, de acordo? Pois nada máis, veña, moitas grazas e agardo que vos teña axudado un pouquiño. Até xa, chao, chao, obrigado.